Punto 5. Aprobación do Plan de Actuación Municipal ante risco de inundacións do Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. O Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións que aprobou a Xunta de Galicia a finais do ano 2016 recolle todos os concellos da nosa comunidade autónoma que son sensibles de padecer inundacións por diversos motivos, ben por causas meteorolóxicas en función dos históricos ou pola orografía dos propios concellos, e recolle tamén os puntos onde hai máis incidencia destas posibles inundacións. De forma obrigatoria na nosa provincia hai 22 concellos que teñen que ter un plan municipal de actuación, entre o que se encontra o noso, entre o que se encontra Betanzos, polo que o Concello encargou no seu momento neste mandato a elaboración dese plan de obrigado cumprimento dun plan de actuación municipal ante o risco de inundacións que foi redactado por un técnico competente na materia e un técnico titulado en Protección Civil, posto que non contábamos con ese tipo de especialistas na plantilla municipal que tivera a titulación oportuna e facendo caso a esas indicacións do Plan da Xunta de Galicia, facendo caso ás indicacións dos distintos plans sectoriais de enchentas ou de ordenación do litoral e tamén facendo caso ás indicacións dos voluntarios da Agrupación de Protección Civil de Betanzos na súa base de datos histórica de actuacións por causa destes motivos, elaborouse o documento que hoxe se presenta para aprobar nesta sesión plenaria, que foi, tal e como marca a legislación, exposto para consulta pública da veciñanza e das persoas que se viran afectadas pola aprobación do dito plan, sin que se dira ningunha aportación, ningunha alegación ou suxerencia. E unha vez pasados estes 15 días, se lle remitiu á Comisión Técnica Galega de Protección Civil, que é o órgano competente para homologar os plans municipais de actuación, que na súa xuntanza do 16 de outubro homologou o plan que se lle remitiu desde Betanzos para a súa posterior aprobación. Pois ben, para que entre en vigor e contamos xa co plan de actuación municipal ante o risco de inundacións de obrigado cumprimento, é perceptivo aprobalo en sesión plenaria da Corporación. Polo tanto, proponse a adopción dos dous seguintes acordos. Primeiro, aprobar o Plan de Actuación Municipal ante o risco de inundacións do Concello de Betanzos, redactado por Daniel Lorenzo Mirón, técnico superior de Prevención de Riscos Laborais e técnico de Protección Civil, en data 21 de 5 de 2018, que foi exposto ao público e homologado pola Comisión Galega de Protección Civil na súa Comisión Técnica Permanente de data 16 de 11 de 2018, e segundo, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, nos no seu momento en pleno, cando se falaba das inundacións do barrio da Ribeira, falamos non dun plan, sino dun protocolo de actuación. Entonces nos alegramos de que se leve adiante este plan ou protocolo, como se queira chamar. Evidentemente, Betanzos, inda que a veces non somos conscientes, non é só a Ribeira a que corre peligro. No seu momento se falou e falamos, comentámoslo en pleno, o feito da subida do nivel do mar, que está aí, o cambio climático vai xerar cambios no tempo que poidan xerar mareas que afecten, e como sabemos, cando hai inundacións chegan hasta a propia Roibeira e por aí, a zona do Carregal, digamos que esa zona toda era dominio de mar. Hoxe en día está rechea e evidentemente en un momento dado, por culpa de calquera fenómeno climático, pode darse o feito de que se inunde. E é de lógica que Betanzos tiña que ter un plan de actuación neste senso, porque darlle a espalda ao mar durante tanto tempo, ao final pode ter consecuencias e está pasando en todas
localidades de litoral, Coruña, bueno, se ve claramente aquí, non nos sufrimos da mesma maneira que en Coruña, pero podemos chegar a sufrirlo de maneiras moi similares, ou mellor incluso a que houbo en Sada no seu momento cunha inundación que xurdiu entre comillas da nada, que ten razoamentos urbanísticos claros, non? Nada máis, vamos a aprobar. Voceiro do BNG. Gracias, señora alcaldesa. Ben, nos en algunha ocasión temos pedido que houbera un documento deste tipo no Concello para poñer en orde todo o que hai que facer cando mandeu nomeadamente Reborda. Entón, pois obviamente vemos con vos ollos que se nos presente. Dito isto, pois o documento obviamente é en esencia un documento técnico que tampouco temos competencia para entrar a valorar a fondo, e entendendo que pois ten todo o que ten que ter, e aparentemente a trazo grosso, polo que podemos ver, pois está cas actuacións e cos protocolos de emerxencia e demais, pois o noso voto vai ser favorable, máis nada. Voceiro de Betanzos Novo. Este plan de actuación pois foi unha das reclamacións que fixemos desde Betanzos Novo desde hai tempo, desde que empezamos a participar neste pleno. Neste sentido, pois, saludamos que, por fin, se traiga a aprobación este plan. Non obstante, ainda que votaremos favorablemente, non quero deixar de pasar que nos parece un plan moi pouco ambicioso, é un plan reactivo ás situacións de inundación cando se produzan, pero non un plan de prevención das inundacións, e ademais deixa fora algunhas zonas que con frecuencia se ven inundadas, polo menos, salvo error ou omisión miña, penso que non se fala nada da zona de Ponte, inmediata ao Ponte do Carregal, que se inunda con relativa frecuencia, nin tampouco do Parque Pablo Iglesias, que é por exemplo, como por poñer algunhas das zonas, non? Pero, bueno, non obstante, mellor que non ter ningún plan, pois é ter este plan. Voceiro do Partido Popular. Gracias. Bien, esto viene dado no solo por la ley que entra en vigor en el 16, en abril, de la Xunta de Galicia, sino que también viene dado por una normativa europea que había salido en febrero del 16 y que precisamente fuera uno de los motivos cuando se había traído a debate el plan general, que fuera en marzo del 16. En febrero había salido precisamente esta normativa del mapa de inundabilidades que había sacado Europa y que entre esos concellos que había en la Comunidad Autónoma de Galicia estaba afectada de forma considerable el concello de Betanzos. Es lógico que este plan pues, entre en marcha. No sé exactamente si están incorporadas todas las zonas que aparecen en el mapa de inundabilidades que la normativa europea pasó a Galicia y que posteriormente la Xunta de Galicia aprueba con la nueva ley del suelo. De ahí viene aquí la fecha de 4 de abril, creo que fue en marzo del 16 la aprobación de la ley del suelo y nada, votaremos favorablemente este plan. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Dúas apreciacións. Estamos a falar dun plan de actuación ante o risco de inundacións, non dun plan de prevención de inundacións para que non se produzan. Eso terá que ir noutro documento ou noutras actuacións. As zonas que se recollen neste plan de actuación ante o risco de inundacións son as indicadas pola Xunta e segundo ese plan especial de protección autonómico o Inungal que foi aprobado por resolución da Xunta de Galicia o 4 de outubro de 2016 e sobre o histórico das actuacións dos voluntarios. Se algunha se detecta que hai algunha zona que non está recollida, ben é porque non é un deses puntos nin é un deses puntos recollidos no plan Inungal, nin é un deses puntos nos que os voluntarios tiveron que actuar nalgún momento. Na zona que se refería vostede a lao da Ponte do Carregal, me imagino que serán unhas fincas que teñen unha cota bastante baixa e que en mareas vivas chegan a inundarse parte das hortas, pero sin ningún tipo de risco ou de actuación ante os veciños e ante as vivendas ou construcións que hai nesa zona. Nada máis que indicar. Voceiro de Betanzos en Común. Opinión respecto a eso, entendo que isto é un punto de partida e que, lóxicamente,
co paso do tempo habrá que ir mellorando cousas neste aspecto nos protocolos de actuación. Digo porque a lógica, agora mesmo estamos con furacáns que están rozando Galicia. Asumamos que co paso dos anos e o cambio climático poidamos telos aquí e sabemos as consecuencias que teñen para zonas de litoral, que non descartemos que o Carregal se inunde, porque non hai que descartalo. Nada máis. Voceiro do BNG. Voceiro de Betanzos Novo. Bueno, pois non dubido de que o plan se adecúa á legalidade vixente e aos plans da Xunta de Galicia, pero os que este plan está feito desde Betanzos debería, na miña opinión, debería ter en conta todas as zonas con risco de inundación que todos coñecemos que se inundan pois todos os anos, polo menos. Como mínimo, deberían de terse en conta esas zonas. Non só, e tamén creo que non só debería de ser un plan reactivo de adopción de medidas para a seguridade das persoas, senón tamén para asegurar os bens, sobre todo, como moi ben dixo o que me precedeu no uso da palabra, tendo en conta que isto previsiblemente irá a peor. O cambio climático provocará unha subida do nivel do mar. Pero, en fin, con todo, non insisto no tema, apoiaremos igualmente este plan porque, bueno, é o primeiro, hai que partir de algo. A partimos de aquí, esperemos que en anos sucesivos se poda ir mellorando. Voceiro. Ben, pois entendo que se aproba por unanimidade de todos os grupos. Punto seguinte.